Este xogo chamanlle o ferrón. Antiguamente, xogaban, por aquí xogábase a este xogo. Consistía en chantar un pau de ferro e tirar as ferraduras. Este preparámoslo nós e pichémoslle 2 arcos para poder contar ben as ferraduras. Tiraban 10 ferraduras e entonces despois ao final contaban as ferraduras todas e o que máis ferraduras tiña metidas era o que ganaba.